Desde pequena sempre me gustou coleccionar tesouros. Son as lembranzas que gardo das experiencias que quero conservar para sempre. Viaxar é a mellor maneira de atopalos, porque cada viaxe ofréceche todas esas cousas ás que non podes acceder no teu día a día. Por suposto, non existe ningunha receita máxica para atopar un tesouro. Hai quen prefire os tranquilos paseos. Quen se decanta por degustar exquisitos manxares. Quen busca descubrir paraxes virxes. Ou quen elixe mergullarse en tranquilas augas. Hai xente que busca inolvidables tradicións. Ou o rebullo de divertidas festas. Tamén quen prefire entregarse a deportes alternativos. Ou, como no meu caso, quen escolle disfrutar de boa compañía nun escenario idílico. Calquera desas experiencias pode formar parte da túa colección de tesouros. O que xamais podería imaginar é que podería atopalas todas no mesmo lugar. Illa de Arousa. Atopa un tesouro.